Como outro meteronlle un sablazo. Vamos, Andrés! Este fai ben? Si, xo sei que fai ben. Pero o problema é como puntúen, Fran. Que me dirán en facelo así posar. Tamén se non fai ben na primeira manga, sin armas, meteronlle un... Vaya maneira de puntuar do meu carallo. Va acabando que se me cansan os brazos. Ah, que tal o traballo!